Esta cova era do meu pai, xa do pai dele, eu creo que ben feita do siglo XIX, cara ao finales do XIX, máis ou menos. Digo eu. Esta está, pois mira, esta está desde aquí a ali a 11 metros, porque o outro día, para pasar a catastro, tuvemos que medila. Tuve que vir un ingeniero agrónomo e ten que medila para batar. Estaba a 11 metros de altura. Agora nos nada, nos vamos a afogar máis. Pois mira, significa que por menos vanse conocendo o povo, vanse conocendo xente, oye, está ben. Porque tamén os que ven van conocendo o que é a vila e o que é todo. E cal crees que é a razón pola que move tanta xente? Eu, algo de... non sei. Que che vai dicir eu? De religión, algo haberá, eu creo que é máis do outro. Máis de que, bueno, pois unha aventura vou facer, digo eu para min, non sei. Hombre, o enriquecimento é que de momento non é o camiño francés. Pasa xente, pero comparado co camiño francés, bueno, pois, olha, sempre dá algo, porque, olha, para nos bares ou vas comprar algo ao comercio, algo sempre dá, é normal. Que se poderia facer? Pois, eu que sei, pois facer o que sea actividades de algo, hasta que sean culturales, en fin, algunha actividade de algo, pero tampouco, non sei, enseñar isto, en fin, isto tamén é, que non quere turismo, pois tirar e enseñar estas cousas, o que hai nos pueblos, o que non hai. Nós, pois, aquí, neste pueblo, por exemplo, isto é o que temos, que poucos pueblos o ten. Se andas moito por aí por Galicia, poucos pueblos ten isto. É o que dicía. Eu se pasan e falan comigo, sempre ven alguén, como fala das cobras, vede, eu vos levarei, a señora das cobras. Eu se falan comigo non teño ningún problema, vede, eu vos levarei. E trago o no coche hasta aquí, en fin. Ensino que de cando é, sempre te perguntei, pois non, que non sei, de cando está feita. Eu supoño que fora o abuelo ou o bisabuelo. Foron heredando todos ata chegar a min. Quantos anos terán? 120, 150 anos, ao mellor, igual, terá, digo eu, máis ou menos. Eu vexo a nivel ambiental que eles non te fan nada, nin nada por estilo. Ao contrario, que lle vexo que a basura ou tal, que rapidamente a recollen, o que lle tiño visto,